O anuncio da licitación das butacas para o novo auditorio de Ribeira por máis de 300.000 euros desatou as críticas do BNG, que denuncia como segue a dispararse o sobrecusto desta obra, que xa duplica o seu orzamento inicial. A suba de material está claro que non se pode saber canto vai a ser, pero se é unha obra de 2 ou 3 anos, si no presupuesto ten que ir registrado que probablemente unha subida, aunque sea a do IPC, para o ano seguinte vai existir. Eso sí debería ir presupuestado, pero xa outras seivas que houve aí, non, como foi o de insonorización e demais, eso é un fallo grande. Denuncian os nacionalistas que non se trata dun caso illado, senón que son moitas as obras que sofren paralizacións durante a construción para introducir modificacións que elevan os custos de xeito alarmante. Entón son obras que se paralizan, entonces o presupuesto inicial, o que se presupuestou fai 8 anos, hoxe en día non vale nada. Entón, ao final, o edificio queda no doble do que se iniciou. Pasou co mercado, que foi tamén unha cantidad que ao final non coincidía nada co principio. E son así varias obras. Responsabilizan desta situación a nefasta xestión por parte do Goberno municipal, do que din amosase incapaz de executar en tempo, forma e orzamento as obras que eles mesmos proxectan.